A práctica do surf está ao alcance de calquera peto. Puidémolo comprobar no mercadillo de segunda man e troco que organizou este sábado o North Shore Surf de Barreiros. Taboas desde 60 € ou traxes de neopreno a 18 que non vos custarían 120. No venimos a hacer negocio, venimos a sacar lo que no se usa. Hay material para todo el mundo. Este veraneante, por exemplo, busca unha táboa para o seu fillo de 16 anos. Ya hace varios años que venimos a veranear a esta playa y siempre está con que el tema del surf y bueno, en algún momento hay que darle el gusto. Como vin as tablas aí, buscábamos unha tabla para o neno. Gustaba moito facer deporte e gustaríame tamén facer surf. Moitos curiosos e iniciados, pero tamén moitos amantes deste deporte que aproveitaron a ocasión para completar material a prezos moi económicos. O neopreno me venía moi ben para ahora para entretiempo. E tamén é unha boa ocasión para que os membros do clube estean á última. En este mercadillo lo que hacemos es vender la tabla a un precio bastante razonable respecto al estado de la tabla y así nos ayudan a comprar una nueva. Prezos asequibles sumados ao atractivo das praias da Mariña garantiron un ano máis o éxito desta iniciativa.